día a todos e a todas. Primero disculpar porque teño certas dúbidas de que poida dar acabado a intervención, dado a miña situación física e aos primeiros estertores da gripe. Espero que poida dar rematado. Nos, dende Alternativa Galega de Esquerdas, o primeiro que queremos é recoñecerlle ás entidades do terceiro sector o traballo que fan, non? Pero non queremos obviar o debate fundamental que se trae hoxe aquí, que é como se deben de articular e como se deben de prestar os servicios sociais. E recoñecéndolle as asociacións do terceiro sector, as que non teñen, digamos, que actividade mercantil, sino que son simplemente prestadoras de servicios, porque en moitos casos tiveron que autoorganizarse familias e persoas para dar cabida a necesidades que non eran atendidas pola Administración, o que non podemos fuxir é do debate real que hoxe se trae a esta Cámara. Por eso este debate, que é ben intencionado, que persigue un objetivo noble, introduce unha deriva que pode facer zozobrar o concepto público dos servizos sociais, que derivan de forma continua as entidades do terceiro sector a necesidades que deben de ser atendidas pola Administración pública. Nosotros plantexamos dunha forma absolutamente clara que o que acontece é que se está ponendo en cuestión o modelo público. Estáse a darse un discurso á cidadanía onde se mella que a única resposta organizada é posible é aquela que está fora do servicio público realizado pola Administración. Estes discursos teñen un perigo evidente, que é chegar a ese Estado que é incapaz de atender as necesidades sociais dos seus veciños e veciñas. E por iso, recoñecendo que na situación actual é fundamental recoñecer o traballo das entidades do terceiro sector, non só fundamental, sino que é necesario diferenciálas daquelas que teñen un carácter mercantil e que, polo tanto, procuran o beneficio, non podemos esquecer que a verdadeira solidaridade, a única solidaridade, é a que se acada a través de impostos xustos que permiten orzamentos que atendan e dean capacidade para ter uns servicios sociais universais que cheguen a todos e a todas. En Alternativa Galega de Esquerdas, o que defendemos é o cambio de modelo, de servicios sociais a dereitos sociais. Temos que introducir o debate de que os servicios sociais teñen que transformarse en dereitos sociais de tal forma que calquera veciño deste país, residente neste país, teña claro que as súas necesidades serán atendidas e que non terá que, en moitos casos, autoorganizarse para atender cuestións que deberán de estar cobertas polo Estado. Asistimos de facto á retirada do Estado das súas funcións, a ruptura do pacto social, mediante mecanismos civilinos que ocultan os debates fundamentais para agochalos en segundas cuestións. Estamos nun cambio ideolóxico onde se plantexa que debe ser a sociedade quen atenda estas cuestións e non unha administración que está pensada para eso e que sin ese tipo de acción non ten sentido. Nosotros pensamos nunha administración que crea dereitos sociais, que atende aos seus veciños e as súas veciñas, e non nunha administración que obriga a sociedade a organizarse para facer aquelas cuestións que non fai a propia administración. Nese sentido, a iniciativa que presenta o Partido Socialista Galego plantexa unha modificación da Lei 13/2008 dos Servicios Sociais de Galicia, sobre todo na modificación do seu artigo 30, no objetivo de adecuar os modelos de prestación de servicios públicos aos terceiro sector. Nese sentido, nos vamos a apoiar que se debate esta iniciativa, pero plantexaremos de forma clara que esta modificación para que as entidades do terceiro sector teñan unha prevalencia sobre outras debe ser para aquelas que non teñen ánimo de lucro. Non compartimos que os servicios sociais, que as prestacións sociais sean un elemento máis do mercado, nin o poderemos compartir nunca. Non compartimos que empresas que se dedicaron durante moito tempo á construcción vexan agora nos servicios sociais un nicho de negocio. E, polo tanto, non estamos dispostos a que se especule cos servicios sociais. E, por iso, vamos a intentar mellorar esta proposta durante o seu debate, se é atendido por esta Cámara. Mellorar a proposta no sentido de favorecer o acceso aos concursos a aquelas entidades que, de forma evidente, non teñan ningún tipo de ánimo de lucro, senón de prestación de servicios e de atención á cidadanía que está sendo esquecida pola súa administración. Nese sentido, ten que estar clara a definición destas entidades. Ten que estar clara cales son entendidas como sen ánimo de lucro e cales non. E ten que dotarse de mecanismos que favorezcan a estas entidades fronte a outros. Non se pode tratar de igual xeito as cousas que non son iguais. Non se pode tratar de que as empresas compitan en igualdade de condicións coas entidades sen ánimo de lucro. E por iso nos trataremos de mellorar esta proposta.
O que sí que entendemos é que nos servicios sociais a Administración Pública deberá de dotar das necesidades suficientes que ten esta poboación. E que, polo tanto, unha cousa é o que quere a Alternativa Galega de Esquerdas e outra cousa a situación actual. E a Alternativa Galega de Esquerdas procurará que este tipo de servicios sexan absolutamente públicos e sean realizados pola Administración mediante mecanismos que permitan a coxestión coa sociedade civil. Pero na situación actual, onde esta realidade é imposible, pola demouca do Partido Popular e outros gobernos anteriores que foron destrozando os servicios públicos e externalizando prácticamente todo o que ten que ver con acción social, estamos na necesidade de dotar de mecanismos suficientes as entidades do terceiro sector para que desta forma a xente poida estar atendida e non en situacións que podan pois poñer en risco a súa calidad de vida e incluso a súa propia vida. Queremos denunciar, polo tanto, a deixadez da Administración Pública, que deixa a estas entidades a iniciativa que deberá ser da propia Administración. E que, polo tanto, unha vez máis, a sociedade demostra que está por encima e por diante da propia Administración. E demostra que é capaz de organizar e de establecer modelos que deberían de ser copiados para a Administración para dar atención suficiente a aquelas persoas que o necesitan. A Administración debe de proveer de servicios suficientes, cuestión que non fai a día de hoxe. E o que non pode plantexar é que os servicios sociais sexan atendidos como meras cifras, como números, e non como as persoas que os necesitan e que, polo tanto, son as súas beneficiarias. Esta situación se agrava agora cando a iniciativa privada mercantil ve na prestación de servicios sociais un negocio que chegou a atención ás persoas con discapacidade, ás persoas maiores, pero que tamén chega ás persoas afectadas pola desigualdade, porque nós non queremos hablar só de pobreza, queremos hablar de desigualdade. Porque a desigualdade é a que provoca pobreza, porque a desigualdade ten que ver con aquela forma de que algúns se fan, digamos que con maior capacidade adquisitiva, a base de quitarle aos outros. E que, polo tanto, estas entidades mercantís que persiguen ánimo de lucro tamén ven na pobreza un nicho de negocio. E nesa situación nos queremos intervir. E nesa situación, nesa lei de Servicios Sociais de Galicia, temos que deixar claro que hai que poñer barreiras e que non se pode consentir a especulación ca necesidade dos demais e da maioría social deste país. Nese sentido, aquí se puxeron exemplos claros de como se, por parte da Administración da Xunta, se priorizou a empresas que o único que querían era negocio frente a familias autoorganizadas para atender os seus dependentes. Cuestións que teñen pasado en Vigo, en Ourense, incluso en Beligarcía de Arousa, deixaron claro que en a Administración o único que lle interesa é poñer e ser capaces de redondear as cifras do seu presuposto, ainda que detrás dese redondeo de cifras estexa a externalización de servicios e a posta de persoas con necesidades fundamentais en mans de empresas que o único persiguen é un negocio. E unha empresa, cando ten que antepoñer as necesidades de un usuario ou negocio, estamos claros que en moitos casos se pon o negocio por encima das súas necesidades. Neste país se está convertendo os dependentes en mercadoría. Neste país se plantexa como un elemento máis a negociar os dependentes ou as persoas usuarias de servicios sociais. E nese sentido son as cuestións que debemos de introducir neste reforma. Estamos ante o soterramento real do concepto público de servicios sociais. E por eso nosotros vamos a apoyar esta iniciativa para que se debata. Pero perseguiremos no seu debate introducción de mecanismos que garanticen dúas cuestións. Primeiro, o carácter absolutamente altruista destas organizacións, que serán as que sean e teñan atención prioritaria, e en segundo lugar, as barreiras suficientes para evitar o mercantilismo, para evitar a especulación cos servicios sociais e para evitar, como xa dixen antes, que as persoas usuarias dos servicios sociais sexan entendidas como a pura mercadoría. Nos opoñemos á especulación nos servicios sociais. Máis nada e moitas gracias. Gracias.